Ola, boas tardes eh, Un día máis en, en Xornal de Lugo Televisión Oxe estaba programado un debate eh, a tres entre o Partido Popular o Partido Socialista e eh, sempre en Galicia, pero eh, non pode ser, porque bueno, circunstancias de última hora impediron que a candidata eh, de Mondoñedo a alcaldía, eh, a alcaldía de Mondoñedo e tamén suponemos que candidata a presidenta da Diputación Elena Candia, pois excusou a súa presencia en último momento e, polo tanto, tínhamos previsto facer unha serie de entrevistas tamén ás mesmas persoas que iban a comparecer aquí, que eran Manuel Martínez, por como digo, sempre en Galicia, Álvaro Santos, que está ahora aquí, eh, de OPSDG PSOE, e Elena Candia, do Partido Popular de Galicia. Eh, como íbamos a facer as dúas cousas, unha unha en streaming e outra non, pois pues vamos a pasar a ao que podemos facer, que en este momento está aquí eh Álvaro Santos, eh vamos a emitir esta entrevista en streaming en paga do debate que íbamos facer de, de da Deputación para analizar os catro anos que pasaron e cales eran os proxectos de cada un dos partidos eh, que eh, teñen posibilidad de unhos de gobernar e outros de poder entrar na Deputación ainda que, bueno, hai unha posibilidad de terceira que cidadáns, ciudadanos que podría que se presenta eh, na parte no, eh, no Partido Judicial de Lugo e que pode ter alguna posibilidade de entrar. Boas tardes, señor Álvaro Santos. muy boas tardes a todos. Eh, vamos a empezar por esa pregunta. Ve posible que haxa un representante de cidadáns por polo Partido Judicial de Lugo, que esta mañá entrevistábamos ao delegado da Xunta e decía que era moi difícil que puderan entrar, que isto se iba a xugar eh, entre os tres partidos que representan hoxe a Deputación, eh, Partido Socialista no Goberno, eh, Partido Popular na no oposición, isto tamén está o bloque, e por eh, o candidato non, non inscrito ou adscrito, mellor dito, eh, señor Martínez. Veo vostedes a posibilidade? Bueno, eh, Aventurarse políticamente antes dunhas eleccións se é difícil, pois eh, o que vai a pasar eh, vais a escribir o día 26. En principio a expectativa que, que nos temos, que percibimos na xente, no, no electorado, é que o goberno da diputación se vai a dirimir entre a dereita e a esquerda, entre o Partido Socialista ou o Partido Popular a priori, Eh, parece que non ten capacidade outra forza política máis que o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular de entrar na corporación provincial. ten que entender, pois, os nosos veciños e veciñas que é unha elección indireta, no que as circunscripcións electorales son os seis partidos judiciales da provincia e, polo tanto, non é unha extrapolación exacta de uns concellos ou de outros concellos. A priori, o escenario que vai haber de cara a, a, a diputación provincial todo apunta que sexa pois entre o Partido Popular, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Falábamos a micropechado a ah, un pouco antes e eh, eu decía que o segundo candidato de de Lugo é eh, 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 historicamente cacharlo eh, aí sí. está eh, foi a a persoa que dirixía a Diputación se ese partido gañaba. É o seu caso. Para nada, eh, díxeno desde sempre, eh, non me cansarei de repetilo, non aspiro a presidir a Deputación de Lugo. O candidato á presidencia da Deputación de Lugo polo Partido Socialista en estas eleccións municipais locais do ano 2019 é, sin ningún tipo de duda, nin fisura Darío Campos Conde, actual presidente da Deputación. Pola miña parte, non teño a ningún tipo de, de, de interese ou de expectativa nin de plantexamento de pretender ser o presidente da deputación e creo que o podo decir con bastante credibilidade despois de que se me imputase a intención de ser diputado nos congresos, de ser senador todas as intencións e sempre dixen que quería estar en Lugo e que quería que o meu, pois a miña adicación política, o meu compromiso político radicase no plano local Bueno, e xa que Al... estamos falando así un pouco de, eh de posibilidades de, de goberno, ¿no? uh -huh. De sair este domingo un resultado similar ao do pasado da legislatura e de conformarse unha diputación similar poderia ser moi necesario os apoios do BNG e tamén de Manuel Martínez, claro, que contarían con ese apoio, estarían dispostos a contar con ese apoio ou vendo o visto... Eh, mire, eh, o Partido Socialista eh, fixo un esforzo moi importante para antepoñer os veciños por encima eh, das cuestións personales, das cuestións eh, orgánicas eh, propias da propia organización en esta legislatura. Unha legislatura eh, anómala, unha legislatura irregular eh, e inesperada, certamente, non. Pero unha legislatura que todo o mundo temos a seguridade de que non se vai a repetir. En primeiro lugar, porque eh a corporación vai estar composta, como dicía antes, seguramente, polo Partido Popular, polo Bloque Nacionalista Galego e polo Partido Socialista. Partido Socialista que estamos dirixindo e desde o que estamos traballando con de verdade, con con moitísima mesura con moitísima prudencia para, para reforzar o noso posicionamento na propia corporación provincial e, polo tanto, para ter menor dependencia de chegar a acordos para, para gobernala. Polo tanto, nun escenario no que non é previsible que o deputado non ha escrito forme parte da corporación, sería tamén imprudente pronunciarse sobre un posible pacto con el, pacto que a todo o mundo se llanteoxará completo ou completamente difícil cando leva unha legislatura pactando co Partido Popular, cando o Partido Popular abraza o transfugismo, abraza calquera actitude política con tal de bloquear, con tal de entorpecer a capacidade de goberno do Partido Socialista a fronte das institucións. lo tanto, eu creo que a todo mundo se xa difícil un pacto con alguén, con alguén que por raseo da organización, con alguén que por raseo da política e con alguén que por decencia nos gobernos e por compromiso cos cidadáns antes cos intereses persoais que pois calquera poida ter na súa carreira política, tuvemos que expulsar do noso partido. eh, efectivamente, eh, é unha entelequia que poda entrar outro partido precisamente por, esa, por esas votacións eh, que non son directas eh, dos cidadáns aos gobernos eh, En das eh, entes provinciais, pero eu creo que, e como sempre está a pasar, eh donde se vai dirimir isto é no Partido Judicial de Fonsagrada e no Partido Judicial de Chantada, basicamente. Pode influir determinantemente eh a inscrición de novo do alcalde de Chantada de independente nas anteriores e agora que volvíro no Partido Popular. É que hasta que pase o día 26 claro. evidentemente é moi difícil facer cábalas, é certo que En política, os partidos políticos tenden a caer nunha tentación equivocada que é pensar que só traballan eles e os demais non traballan nada, non? Pois, mire, nós temos os deberes feitos para chegar ás eleccións municipales e creo que vamos chegar ás eleccións municipais non só con maior respaldo dos cidadáns que ao fin e ao cabo é o que conta no Partido Judicial de Chantada e no Partido Judicial da, da Montaña ou da Fonsagrada, senón que vamos a conquerir máis número de alcaldías que nos van a axudar, evidentemente, a ter máis forza a ter máis peso na diputación e que iso se traducirá novamente nun beneficio para os veciños, pois teremos o Partido Socialista máis instrumentos institucionais para trasladar as nosas políticas de benestar, de investimento en emprego, en infraestructuras e todo o demais a moitísima, a moitísima máis cidadanía, a moitísima máis poboación. Si, sí, bueno, eu quería meterme xa un pouco en materia de deputación. Aí, aí. Eh, bueno, tras analizar un pouco o traballo feito nos últimos anos de goberno, unha das grandes problemáticas ou que polo menos está na boca de todos nestes últimos nestes últimos meses son as residencias da terceira idade, non? Eh, que pasa realmente con este tema? Porque parece que cada pouco sale unha nova complicación para unha nova residencia e como que non non logran sair adiante, non? Parece que non se van conseguir abrir. Pois mira, pois pasa unha cousa moi sencilla que pode entender calquera familia normal, non? unha familia pois decide orientar o seu futuro e decide bueno, pois facer unha casa para ter donde, donde habitar, donde, donde, vivir, donde refuxarse. Non? Para facer unha casa necesita un espazo donde facelo, a vontade de facelo, necesita unha serie de permisos e unha serie de recursos. Non? Bueno, pois eso todo dispuxo a Diputación, o Goberno Socialista. Millóns de euros para construir centros de, da terceira idade, tramitacións administrativas que xa a xunta empezou aí a confundir, no fago por aquí, fago por ali, bueno, conseguimos os permisos para poñerle en marcha todo eso, evidentemente a vontade política para facelo, pero, iso, bueno, pois para que non sea máis áxil facelo, en vez de contratarlo a un de fora, como temos na casa, eh, pois quen non lo faga, que é suplusa, encargámoslle que non lo faga a suplusa. E suplusa fixo, construiu unha serie de residencias, unha serie de edificios que unha vez acabados, lle dixo á diputación que puxo os cartos, non, non che dou as chaves para entrar en ese, en ese edificio. E a xunta que non ten obra, nin arte, nin parte en todo isto máis que os papeles, é dicir, que sería que enxe dá o papel para dicir, si, sí, isto pode funcionar legalmente, leva mareando a pardiz e leva obstaculizando que se poidan abrir as residencias da terceira idade. Que pasou? Pois aquí hai unha realidade que xa non é discutible, que xa non é nin tan siquiera opinable. O goberno da Diputación está abrindo a rede de residencias da terceira idade. Está o abrindo porque xa abriu a de Travada, porque está para abrir a de Pol, porque está para abrir a de Ribadeu, porque temos encaminhada a apertura de Fonsagrada e de moitas outras. Polo tanto, é unha certeza que o Partido Socialista no goberno da Diputación impulsa e cree a apertura das residencias da terceira idade. Pero por se alguén tiña alguna dúbida das obstáculos que presentaba o Partido Popular abrazado ao transfugismo do deputado non ha escrito, cando viron que non eran capaces de paralizarnos política nin administrativamente, pese a súa actitude de confrontación e de obstaculización permanente, foron o xudgado a recurrir as contratacións a recurrir a tramitación da apertura das residencias. E quelles dixo o xudgado? non, non teñen razón. As residencias están abertas e abertas van a seguir. Fixérono pois coa que está aberta, coas que están próximas a abrir, e tamén o fixeron, por exemplo, coa de Guitiriz, pedindo que se paralizase a contratación das obras da casa da botica, que tamén lles dixo o xulgado, non, que continúen as obras, esteñanse tranquilos. Polo tanto, o que pasa? Que os veciños de Lugo, da provincia de Lugo teñen opción de ir a unha residencia, independentemente da súa situación económica ou social, que es vai a supor un coste como máximo do 75% da súa, da súa capacidade económica, que teñen unha pensión máis grande ou máis pequena, van poder restar no seu povo, no seu entorno, nunha residencia. Os veciños de Lugo non van ter que irse a outra provincia, non van a ter que irse a outro concello, van poder estar no seu entorno e van poder facer en plazas públicas porque es puxo en marcha a Diputación de Lugo, porque non o fixo a Xunta de Galicia. Se nos estaríamos encantados en que non fixasen falta plazas de residencia porque a Xunta de Galicia atendese a súa obriga de ofrecerle aos veciños e veciñas. Polo tanto, o que pasa é moi sinxelo. Pese ao Partido Popular, en Lugo hai plazas de residencia da terceira idade, gracias á Diputación e que na goberna, por pouco que lle guste, pois o Partido Popular, por pouco que lle guste, o deputado non ha escrito, é o Partido Socialista, partido que goberna na diputación con un presidente que se chama Darío Campos Conde, que seguirá sendo presidente porque ainda ten moitas residencias que ofrecer os veciños e veciñas de esta provincia. Eh, seguimos con cuestións da orgánica da diputación. Contenos a súa versión de quen foi a idea do Plan Único de Cooperación cos concellos, Porque aquí, te, eh, en este caso, hai varios pais enais, aquí cada un que se fala con ele e dice no, isto foi unha idea nosa, isto foi unha imposición nosa, isto levámolo nos. Eh, cale a súa versión da cuestión, ou, se si usted cree, a realidade da cuestión. A resposta é moi sinxela, porque é o mismo que preguntar quen goberna na Deputación de Lugo. O Partido Socialista non hai orzamentos sin que o presidente da Diputación faga unha proposta de orzamentos á corporación. E non hai plan único, e non hai plan de estradas, e non hai plan de residencias, e non hai plan de emprego, e non hai plan de servicio de axuda no fogar se non hai proxecto de orzamentos na Deputación. E para que haxa proxecto de orzamentos, o presidente, o socialista de Campos, ten que presentar ao Pleno da Corporación unha proposta de orzamentos. Cocal, o PAI do plan único é Darío Campos Conde que, pois non sei se na, na, no xermolo se na fecundación dese plan lle puxo xa o nome de plan único ou non me acordo exactamente como o denominaba pero é certo, pero é certo que no ano 2016 os primeiros orzamentos que se aprobaron en esta, en esta legislatura e que non foron posibles aprobar hasta mediados de ano, o presidente Darío Campos xa tiña a intención de dar o primeiro paso para desenvolver un plan de homoxenización dos criterios obxectivos de reparto dos fondos na, na provincia para os concellos. Non, que pasou? Que a atitude da oposición de enlentecer, de obstaculizar, porque realmente o que pretendían era que non puidese haber orzamentos para tratar de sumir no desgaste pola incapacidade de executar investimentos ao goberno da Diputación, facía que fose pasando o tempo. O plan único exixe unha tramitación administrativa de un volume e de un tempo de xestión moi importante. Se aprobamos o plan único por primeira vez, como primeira experiencia, a mediados de ano, con pois, prácticamente inhábil no corpo de funcionarios de agosto na, na Deputación de Lugo, non houbésemos sido capaces de xestionar toda a documentación, toda a tramitación para que puidese executarse, comprometerse e contratarse en esa anualidade. Por lo tanto, quedou postergada para unha maior maduración, para unha maior xestación para a siguiente anualidade. Pero o plan único foi concebido como idea xa dos orzamentos do 2016, que non foi posible. Por que? Bueno, pois porque todos, pese estarlo tanto e o corrente do que se quería facer cos orzamentos, entendían daquela que era mellor pois fastidiar o goberno, aunque significase fastidiar a todos os veciños eh, e veciñas. E, inda así, saiu adiante, pero imagínense, é, é dicir, se non se podía facer así improvisadamente, cando a través do Plan Único levamos máis de 2.000 obras aos concellos da provincia de Lugo. E, eso danos sinónimo da envergadura que ten este plan, e polo tanto que non puideramos facelo. Era o presidente da Deputación, Darío Campos, o que decía xa no 2016, en xaneiro, en febreiro, en marzo, en abril, para, temos que aprobar nos orzamentos que obxeitivan que homoxenicen o reparto de fondos da da deputación. Non puido facelo no 2016 onde, como lembrarán, houve que chegar a un acordo simplemente para que houbese disposición de de recursos e no 2017 efectivamente se materializou ese plan único, do que todos todos queren agora, a paternidade, a maternidade, é dicir a potestade sobre o plan único. Eu invito, eu invito aos eh aos ao público que nos está vendo, que nos está escoitando, que revisen as actas ou que revisen os vídeos dos plenos, a ver cando levantaron a mau os grupos da oposición a favor do presuposto no que se recollía o plan único, aí está a paternidade. Sí, bueno, eu quería mencionaba antes a Suplusa, eh, parece que dende que Manuel Martínez está na presidencia foi podemos decir En, en decadencia polas grescas, non que, que se xeran seguido tanto o sea, ao redor de suplusa por moitos mm -hmm. temas distintos non? que chegaron incluso como decía hasta os tribunais polas residencias debería suplusa desaparecer ahora e absorber as súas competencias a deputación en bueno, suplusa actualmente está sin é decir non non presta as súas funcións, polo tanto Claro, polo tanto se non é produtiva. Eh, polo tanto, é dicir, non non gasto... aporta absolutamente nada, novo. Tamén é certo que dende o goberno socialista de deputación iniciamos un camiño de, bueno, pois de de supresión de entes de organismos dependentes da deputación para introducilos para insertalos no que é a propia deputación, na dinámica que é da propia deputación e tamén a través de iso abaratar custes. Disolveuse o Inludes, disolveuse a Fundación TIC e o paso natural sería a disolución de suplusa. Toda hora que aquelas encomendas para a que lle foron encargadas, pois non as fai nin con lealtade nin con cumplimento das propias cláusulas das encomendas. Toda hora que alguna outra que ten feita como a conservación dos xardins, a pode facer a deputación cos medios propios sin problema ningún ou con outras fórmulas administrativas, é que a promoción de suelo industrial, que era a idea primitiva de suplusa, tampouco é que teña unha actividade prolífera, se é que ten alguna en ese, en ese campo. Polo tanto, É dicir, é un ente absolutamente prescindible. É un ente que o Partido Socialista se goberna na Diputación de Lugo e coa maioría e a capacidade política suficiente para facelo, evidentemente vai a disolver como ten feito coa Fundación TIC e coin luces. Ben, pois ao fío deso estamos remantando, xa, en realidad xa pasamos do tempo, eh, ben vostede coñece a miña actividade cultural, uh -huh. e eh, eh, se si vostedes volven a gobernar e eh, eh, na deputación esta vez si sí farán un circuito cultural eh, tan demandado polos músicos eh, lugueses que si sí existe en outros deputacións onde gobernan eh, como a Coruña e a da Coruña e Pontevedra mesmo o Partido Popular que ten a, a en Ourense a a presencia da de deputación eh, de, de implementar esa, esa tan demandada a, circuito cultural para que os grupos non só de música, de teatro e tal, eh profesionais, semiprofesionais, etcétera, poidan eh desenvolver o seu traballo eh en Lugo? Pois eu espero que si, sí, eh pois todo o mundo o coñece a miña A miña postura respecto do que significa a cultura, que significa moito máis que unha expresión artística, significa eh, un elemento de identidade e un elemento de patrimonialización do que nos é máis característico que evidentemente un valor rengadido, pero non un valor rengadido para ser recreativo cara a fora, senón para empoderarnos a nos mismos, en nos mismos a través do recoñecemento da nosa historia, da nosa traxectoria cultural, da nosa tradición, pero tamén para darnos unha base sobre a que crecer a través da innovación, a través pois da, da búsqueda de novas expresións culturais, sexa no plano eh, artístico, sexa no plano musical, sexa no plano que sea. Evidentemente, facemos un esforzo importante. É certo, é certo que nos houvese gustado imprimir unha maior transformación á liña eh, cultural desenvolta no plano provincial en esta legislatura. Pero nunha legislatura coa complexidade política sobre a que acabamos de reflexionar e que todo o mundo coñece, evidentemente, tuvemos que priorizar outras iniciativas, tuvemos que centrarnos en desenvolver outros impulsos. É certo que non quedou a cultura sin atender e non houbo povo, non houbo concello, no que non houvese oportunidade de disfrutar de teatro afecionado producido en Lugo, de música tradicional producida en Lugo, de actividades como formación en, en, en artesanía, en cestería, en olería, en moitísimas outras actividades, ou tamén na participación en outras mortas, mostras culturais máis de, máis de actualidade, máis, de, bueno, máis contemporáneas, pois como estes festivais tan importantes de que están dando a coñecer Lugo internacionalmente como Resurrexión Fex o Caudal Fes ou 17 Graus Ribeira Sacra. Sin deixar de lado, pois ese investigador investimento que evidentemente é ampliable e millorable, que seguro que o podemos facer a partir do 26 de maio, se confían en esos os nosos veciños e veciñas. Ben, xa rematamos só unha cousa, eh, aparte de ir de segundo en Lugo, supoño que aínda que nos eh, xa acaba de decir por activa e por pasiva que non a, a non aspira a ser presidente de xunta, si estará no goberno eh, provincial ou ou, ou na no, oposición provincial, estará no estará no pazo de San Marcos. Estarei no Partido Socialista, que é onde sempre estuve, <laughs> e creo que se hai un político en esta provincia, e se hai un socialista en esta provincia, que o pode decir con toda a modestia, pero tamén con toda a firmeza, que eh, a súa prioridade é servir o público é que non aspira a ningún posto en concreto, senón que ten permitido que o seu posto estivese a disposición pois, do partido para que fose ocupado por quen se considerase millor en calquera momento, son eu. Polo tanto, eu seguirei no Partido Socialista e seguirei o servizo dos veciños e veciñas de Lugo. Na Corporación de, da Deputación depende do partido, estarei no espazo que, que, que me asignen os meus compañeiros e compañeiras, Se estou na no, no en San Marcos estarei no goberno porque vai gobernar o Partido Socialista, e evidentemente estarei no goberno de Lara Méndez, no goberno do Partido Socialista no Concello de Lugo a partir do 26 de maio, porque vamos a gañar as eleccións, porque a cidadanía de Lugo é tamén consciente de que nos xogamos un modelo de de deixadez, de de, bueno, de abandono, de desinterese polo cidade, que é o Partido Popular, que non fixo nada cando tuvo responsabilidades ou o do Partido Socialista que, pese a todas as dificultades, tamén incidiu na transformación desta cidade e que saben que se nos dan o respaldo. Vamos a facer a segunda gran transformación de Lugo para posicionala na vanguarda das cidades, das súas dimensións, para posicionala tamén como unha cidade habitable, unha cidade amable e, polo tanto, un escenario de oportunidades. Ben, pois pues, ata aquí chegou hoxe eh, esta conversa con Álvaro Santos e eh, agarramos, eh, como dices, xeamos a todos sorte a todos non xe vai poder chegar a sorte pero bueno, a, como dicía outro, a, a que el San Pedro xa, des, a, xa bendiga e nada, pois pues, moitas gracias por achegarse aquí pedir disculpas por non poder ter debatido cos outro, co, bueno, nomeadamente co Partido Popular porque xa digo, non puido ser eh, e agardamos que en setembro, cando comece o curso que en realidad empeza a campaña das autonómicas, nos podamos volver ver pois moitísimas grazas a todos, moi boas tardes. Eh, espero seguir de, pois servindoos a todos desde o goberno da deputación os desde o goberno do concello. Pois isto foi todo por hoxe eh, en directo dende Xornal de Lugo Televisión. Eh, mañá eh, seguiremos eh, poñendo eh, máis entrevistas eh, con diferentes persoeiros da política luguesa e lucense. Moitas grazas e até outro día.